O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, visitou esta mañá a nova sala de espera de oncoloxía do Complexo Hospitalario de Santiago, onde destacou os avances de Galicia no tratamento e prevención do cancro. O Complexo Hospitalario Universitario de Santiago recibiu a visita de Alfonso Rueda por motivo da nova sala de espera de oncoloxía, a cal entrará en vigor o vindeiro luns. Durante a mañá, o presidente aproveitou a ocasión para destacar os avances de Galicia no tratamento e na prevención do cancro, reafirmando así a aposta do goberno galego por unha sanidade máis humanizada e centrada no benestar dos pacientes. Efectivamente, a diferencia entre estar pasando un rato que nunca é agradable e que cho faga un pouco máis agradable e que te des conta tamén de que se están preocupando por ti e de que iso é importante, a que sea algo deshumanizado, donde se pensa, efectivamente, moi importante, se pensa na enfermedade, pero tamén hai que pensar en quen ten a enfermedade. A Xunta investiu 1 millón de euros na transformación da antiga terraza do hospital nun espazo máis acolledor e confortable para pacientes oncolóxicos e as súas familias. A nova área conta con melloras no mobiliario, máis comodidades e vistas ao exterior, co obxectivo de facer máis levadeira a espera nun momento especialmente delicado. Cando falamos de oncoloxía, e estou falando diante de xente que desto o sabe todo, se compara comigo, pero seguro que estarán de acordo en que isto estaría incompleto, probablemente estaríamos descendendo o máis importante. Decía ahora Rafa López o tema da humanización, que se abre paso, bueno, pois menos mal, non? E en algo tan tremendo, sobre todo cando tes o diagnóstico ou mesmo a sospeita, como é todo que ter con oncoloxía, este tipo de detalles creo que son fundamentais. O presidente enmarcou esta actuación nunha estrategia global de humanización das salas de espera do Servizo Galego de Saúde. Segundo explicou, xa hai intervencións e proxectos en marcha nas demais provincias galegas. A nova sala mostra un paso máis cara a unha atención sanitaria que, ademais de avanzar técnicamente, busca tamén poñer ás persoas no centro.